A piques de cumprirse o seu primeiro cabodano, falecía o 3 de xullo de 2017, o Concello da Pobra, xunto coa Asociación Barbantia e Editorial Galaxia, promove a primeira edición do Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro, dirixida a nenos de 3 a 12 anos. O premio está dotado con 1.500 euros e o prazo de recepción das obras a concurso, que deberán estar escritas en galego, rematará o vindeiro 2 de maio. Este premio se concebiu para fomentar a literatura nesas edades de 3 a 12 anos, donde tantos lectores se forman e tan interesante pois que os autores vexan recompensado o seu labor, non? E tamén para homenaxear a figura de Carlos Mosteiro, recentemente falecido. Non? Na presentación do Premio Literario tomaron parte tamén representantes da Asociación Barbantia e a Editorial Galaxia, que colaboran coa proposta. Neste caso, hai que dicir públicamente que o Concello da Pobra actuou con dilixencia, con suma delicadeza e con moito cariño instituir este Premio Carlos Mosteiro de Literatura Infantil. Dende o primeiro momento, a aceptación foi total, polo tanto, houbo total acordo e iso é algo que nos congratula. Para a Galaxia é un placer poder sumarse a este primeiro Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro, non só porque por Carlos Mosteiro vise publicadas as súas primeiras obras na colección Árbore da nosa editorial, senón tamén por poder sumarnos a esta iniciativa do Concello da Pobra e de Barbantia de homenaxear un autor e ao mesmo tempo facer visible un xénero como o da literatura infantil tan importante a aristora en Galicia. Tamén asistiu á presentación a viúva do escritor, que agradeceu o xesto como a mellor fórmula para manter viva a figura de Carlos. Non será a única homenaxe que o Concello lle tributará ao autor de títulos como Cando Miguel Indurain pasou por Gonderande ou Manual de Instruccións para querer a Irene. Prepárase tamén para xullo unha serie de actos nos que se incluirá poñerlle o seu nome a unha rúa de recente creación, a carón do seu domicilio familiar na rúa Fernández Varela, ou tamén unhas xornadas literarias.